Ola, chamo Manuel Paranoia e vou falar do libro titulado Anagnórise. Este libro vai dun neno chamado Nicolau Arís que tivo que marchar a Madrid polos problemas psicolóxicos que tiña a nai e tamén porque rompera coa moza. Nicolau fixo autostop na estrada para que o recollese alguén e de súpeto páralle unha muller que o recolle durante a viaxe. Nicolau non ten interese polos temas que lle dá a muller de conversación. Parar nun monasterio ou en cafeterías para alegrar a Nicolau. A autora chámase María Victoria Moreno Márquez, que naceu o 1 de maio de 1939. Escribeu literatura infantil e xuvenil. Ela foi unha traductora, escritora e conferenciante. Escribiu moitos libros como Mar adiante, A festa no faiado, Leonardo os fontaneiros, Anagnórise e moitos máis. Recibiu moitos premios como a Agrupación Cultural do Facho en 1972, o Barco do Vapor en 1985. O meu persoaxe preferido é Nicolau, porque ten moitos sentimentos. Anagnórise é unha historia de amor entre dous persoaxes con diálogos. Eu recomendaría ler este libro porque ten unha linguaxe fácil de ler e é interesante. Adeus.